Inkscape, archivo nuevo, e despois imos a facer un elipse, vale? Para facer o círculo central da pandeireta. Ben, danos igual como quede porque agora vamos a xustar a medida. Aquí arriba temos o radio, vale? No eixo X e no eixo Y, como queremos que teña 18 centímetros de diámetro, por exemplo, vale? Pois como o diámetro é o dobre co radio, aquí teríamos que poñer no radio horizontal 90, vale? Diámetro serían 180 milímetros, isto está en milímetros. A metade de 180 é 90 e 90 tamén no eixo Y. Vale, xa teríamos unha pandeireta de 90 de radio, polo tanto de 180 de diámetro. Un círculo, vamos, non unha pandeireta ainda non temos. Agora, importante, vemos que xa nos sae vermello a liña, o trazo. En caso de que non nos saíra así, temos que ir aquí nesta pestana relleno e borde, vale? Se non aparece esta ventana, teríamos que ir aquí a objeto, relleno e borde, vale? Para que nos saíra esta pestana. E non queremos que teña recheo, queremos que teña color de trazo vermello. Imaginadevos que nos saíra o trazo azul e que isto estivese así. Que temos que facer? Movelo a vermello e despois coller este pa aquí, este tamén pa aquí, para darlle aí máis nitidez a isto e xa estaría. Vale, xa temos a primeira parte que queríamos ter, que é a pandeireta, a base da pandeireta. Agora vamos coas ferreñas. As ferreñas queremos que teñan 2,5 centímetros de diámetro. 2,5 centímetros serían 25 milímetros de diámetro. Aquí a opción é o radio, vale, o radio tería que ser a metade de 25 serían 12,5. Poñémoslo e aquí outros 12,5 de radio. Xa teríamos unha ferreña, vale? Vamos facer 8. Sería copiar e pegar. Collemos a herramienta esta de seleccionar para poder darlle e damos control C, control V, vale? Control V, control V, control V, así ata ter 8. Temos 1, 2, 3, e control Z se nos pasa isto, vale? 4, 5, 6, quedanos 2, 7 e 8. Aquí temos as dúas que nos faltan. Vale, con isto xa poderíamos pasarlle a cortador e recortar. Habrá que colocarlle o mellor para que aproveitara mellor o cartón. Pero, como queremos que despois o alumnado saiba onde colocar cada unha delas, pois o que imos facer é colocalas nos primeiro. Para indicar, ya vamos a facer unha liña pequeniña aí, e entonces eles con pegar a ferreña nese sitio xa saben. Para facer esa liña, vamos a ir aquí a ferramenta lápiz, vale? E a liña non pode ser vermella, se facemos agora unha liña queda vermella. Entonces, borrámosla, suprimir. Vamos a ir aquí a color de trazo e, bueno, primeiro mándanos facela, así que ampliamos zoom, podemos ampliar o zoom, control e damos a rodada do rato, que é máis cómodo. E en caso de que non, teríamos que ter aquí, aquí temos o zoom, vale? Nesta esquina dereita de abaixo. Eu fago sempre control e movo a roda do rato para diante e para atrás, que é máis rápido. Entón, aquí facemos unha marquiña, vale? Temos que facer por dentro, porque se facemos por fora, aquí non vai haber nada despois. E color azul para que sexa de gravar, vale? Damos aquí para deseleccionar e xa nos queda a marquiña aí. Vamos a facer unha en cada unha das liñas. Vamos a separar as ferreñas, vamos a colocalas pegadiñas para despois aproveitar ao máximo o cartón posible. Subimos todo para arriba e pegámoslo aí para aproveitar despois o cartón, ainda que logo hai que volver a colocalo no programa da cortadora, pero así xa o levamos todo máis comprimido. Ben, pois agora, como vemos as liñas mantiveronse aí, agora o que vamos facer
e poñerlle un grabado aquí no medio do círculo para que despois poden repasar por encima pintando unhas letras. Podemos poñer o que queiramos, podemos poñer letras galegas 2025, podemos poñer palabras en galego propias das cantigas galegas, podemos poñer as dúas cousas, podemos facer diferentes modelos, podemos facer con meter isto en todas. Tipo de letra, vamos facer este tipo de letra, podemos facer outro. Para o tipo de letra hai que ir aquí arriba e elixir, vale? Calibre, máis cutre. Vamos complicarnos máis, poderíamos poñer unha palabra, por exemplo, foliada. E cada pandeireta que teña unha palabra diferente, foliada, moiñeira. Ou non. Vale. Como mira, para rotar hai que darlle doble clic, o sea, dúas veces. Lle damos unha vez, salen as flechas para ampliar ou reducir. Se damos outra vez, salen as flechas de curvar, vale? Entonces podemos poñelo, se queremos así, nunha esquina, vale? Noutro tipo de letra, eso xa cada quen como queira. Vale, e con iso xa está. Temos isto para enviarlle a cortadora. Ben, para obter o arquivo que vamos a cargar no programa da cortadora, temos que exportar isto, vale? Entonces vamos a exportar e abres esta ventana de aquí e aquí abaixo onde eliximos o formato. En PNG non, porque sería un formato de imaxe, necesitamos que sexa en SVG. Danos igual este e este, vale? É o mesmo, podemos lle dar a este e lle damos a exportar e xa se nos vai, vale, aquí nesta carpetiña eliximos a carpeta onde queremos que se exporte, vale? No escritorio ou donde queiramos, vale? Damos a guardar e listo.